A directora xeral da Administración Local, Natalia Prieto, acompañada do delegado territorial da Xunta na Coruña, Gonzalo Trenor, desprazouse esta mañá ata Muros para facer entrega ao Concello dun vehículo destinado a tarefas de conservación medioambiental e recuperación da biodiversidade. Para, bueno, pues, recuperación medioambiental y para mejora de la biodiversidad y recuperación de espacios naturales, en concreto a través de este vehículo todoterreno que desde luego va a mejorar el parque móvil, ¿no?, a través bueno, pues de su utilización por la brigada municipal. Y por lo tanto se tratan de líneas de ayudas, como digo, en concreto la del Fondo de Compensación Ambiental, que son bueno, pues, necesarias y fundamentales para que los ayuntamientos, a través de estas pequeñas ayudas, puedan, bueno, pues ir mejorando poco a poco, ¿no?, y los servicios municipales y atender a las necesidades de los vecinos que cada día nos demandan. A adquisición deste vehículo, cun importe de 55.000 euros, enmárcase nas axudas do Fondo de Compensación Ambiental e suporá unha importante mellora nas condicións de traballo da Brigada de Obras, así como un notable aforro para o Concello, que ata o momento dispoñía dun vehículo similar en réxime de alugueiro. Para nosotros no fue una ayuda menor y además era un elemento que nos hacía bastante falta. De hecho, teníamos uno alquilado que, bueno, nos suponía un coste bastante elevado y tampoco el servicio que nos prestaba era como este. Además, pues en la línea de optimizar recursos, pues también lo utilizamos en alguna ocasión, ocasionalmente, para temas de electricidad, que también entiendo que son ambientales, puesto que en este caso, pues fue para sustituir luminarias por LED. Entonces, bueno, entiendo que cumple su objetivo, que es el de la mejora ambiental. A directora xeral anunciou que o próximo ano Vicepresidencia volverá a convocar unha liña de axudas do Fondo de Compensación Ambiental dotada tamén con 12 millóns e medio de euros. Publicarase no DOGA a mediados do mes de xaneiro.